Sabías que hoxe, 18 de maio, é o Día Internacional dos Museos? Un día para lembrar que os museos non só conservan o pasado, senón que conectan persoas, coñecementos e sociedades. Un evento mundial establecido en 1977 polo Consello Internacional dos Museos. Neste ano ten como lema Museos unindo un mundo dividido. O CSIC súmase a esta celebración a través da rede de grandes espazos de divulgación científica do CSIC, da que forman parte diferentes museos e casas da ciencia. Estos son o Museo Nacional de Ciencias Naturales, o Museo Geominero, o Real Jardín Botánico, a Casa das Ciencias de Sevilla, a Casa das Ciencias de Valencia e a Residencia de Investigadores de Barcelona. Ademais, estánse a preparar dous novos espacios, a Casa da Ciencia en Salamanca e a Casa da Parra, en Galicia, que é a que imos visitar hoxe. No Centro Histórico de Santiago de Compostela, a delegación do CSIC en Galicia está a formar un novo espazo de divulgación científica. Ese lugar é a Casa da Parra, un edificio histórico construído en 1683 por Domingo de Andrade. Un espazo que evolucionou con Santiago ao longo dos séculos. En 1927, Constantino Candeira uniu dous edificios históricos, dando lugar ao que hoxe coñecemos como Casa da Parra. O seu nome provén dos acios de uvas que están tallados na pedra, símbolos que se poden observar en toda a súa fachada. A rehabilitación, impulsada polo CSIC, revela unha intensa actividade humana desde a Alta Idade Media. A Casa da Parra, actualmente en restauración, convertirase na nova Casa das Ciencias do CSIC en Galicia. Un museo aberto, dinámico e participativo. Non será un lugar só para observar, senón para experimentar a ciencia. Será un dos grandes espazos de divulgación científica do CSIC en España. Un punto de encontro entre ciencia e sociedade, que ofrecerá exposicións, obradoiros, conferencias e debates para todos os públicos. Será a nova sede da delegación do CSIC en Galicia e, ademais, un centro dinámico de divulgación científica, ocio educativo e cultural, que dará a coñecer a investigación que se leva a cabo nos centros e institutos do CSIC en Galicia e noutros centros de investigación do CSIC en España, en colaboración con institucións académicas, culturais, sociais e demais. Porque hoxe, máis ca nunca, os museos unen un mundo dividido.